O director xeral de Cultura asistiu no Museo de Gravado de Artes á inauguración da exposición Os homes de Castelao. Destacou o seu talento para captar momentos da sociedade con humor. O director xeral de Cultura, Anxo Lorenzo, destacou na inauguración da exposición Os homes por Castelao a importancia do humor nas súas obras e a súa habilidade para captar momentos da sociedade galega dende esa perspectiva. Fixo fincapé, ademais, na importancia das coleccións privadas na súa achega á conservación deste tipo de patrimonio cultural. Temos moito fincapé na existencia de museos e arquivos públicos que custodian este tipo de materiais, este tipo de fondos, este tipo de legados, de coleccións, pero que hai unha parte de todo isto que forma parte de coleccións familiares, privadas, persoais, e tamén son importantes, tamén son moi importantes na conservación destes materiais. E en moitos casos son coleccións, legados, etc., que teñen dificultade para mostrarse, teñen dificultade para sair máis alá do que é esa esfera privada, esa esfera familiar. Outro dos aspectos que salientou foi a capacidade que ten o Museo de Gravado de Artes para acoller este tipo de exposicións. Creo que é unha moi boa liña de acción que este Museo do Gravado, que ten fondos, como ben sabedes, como ben sabemos, suficientes para poder programar durante todo o ano sen necesidade de ter outros proxectos externos, pois eu alégrome moito de que tamén teñan esta visión e esta capacidade para implicarse na difusión doutros legados privados, como é o caso deste legado, desta colección, deste fondo que forma parte da familia e de Roberto Taboada.